Buenos días a todos, 9:30 en punto. Orden do día para a sesión extraordinaria do Pleno do Concello de Ourense do día 27 de xaneiro do ano 2020 ás 9 horas e 30 minutos. Neste pleno extraordinario os turnos serán de 8 minutos e 4 minutos. Basicamente, no primeiro punto se poden, bueno, no fai unha pequena exposición, pero supoño que o debate reservalémolo máis po segundo punto. En el primer punto, pues obviamente se puede debatir lo que quieran, simplemente creo que se supone, como me acaba de decir también Ciudadanos y también Ana Morenza, que el debate lo centraremos más en el segundo punto, pero también el primero, pues habrá turno obviamente de exposición. Nada más, entonces empezamos ya con un tema que es un segundo, aprobación del límite de gasto, el punto 1, aprobación límite de gasto non financiero para o ano 2020, expediente número 2019037798. Vamos entonces a leer el dictamen y en este sentido tiene la palabra el señor secretario. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade coa proposta da Concelleira Delegada de Facenda, de data 13 de xaneiro de 2020, a Comisión de Pleno, por cinco votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e Grupo Municipal de Democracia Ourensana e catro abstencións do Grupo Municipal do PSdeG-PSOE, Grupo Municipal de Ciudadanos e Grupo Municipal de Bloque Nacionalista Galego, adopta o seguinte acordo: Dictaminar favorablemente e levar ao Pleno a seguinte proposta: Aprobar o límite de gasto non financiero de Concello de Ourense para o exercicio 2020 sen considerar o organismo autónomo Consello Municipal de Deportes aos efectos de dar cumprimento ao artigo 30 da Lei Orgánica 2/2012 de 27 de abril de Estabilidade Orzamentaria e Sostibilidade Financeira por un importe de 98.321.408 euros con 56 céntimos. Moi ben, pois entón vamos por turnos, empeza o grupo de goberno, en principio empezámoslo Ana Morenza do Partido Popular representando o grupo de goberno, entón espazo 8 minutos, Ana, cando quieras. Buenos días a todos. El artículo 30 de la Ley Orgánica 2/2012 de 27 de abril de Estabilidad Presupuestaria y Sostenibilidad Financiera exige aprobar el techo de gasto para el ejercicio presupuestario correspondiente. El techo de gasto es un mecanismo que sirve para limitar el gasto de las administraciones públicas. Sirve para garantizar que las administraciones públicas no disparen sus compromisos no financieros en época de bonanza y lo reduzcan en tiempo de estrecheces. De hecho, funciona como un freno para el gasto de las administraciones públicas y para protegerlos de los efectos cíclicos de la economía. El límite de gasto no financiero es un instrumento de gestión presupuestaria a través del cual, una vez estimados los ingresos del ejercicio, se calcula el gasto presupuestario que permite el cumplimiento del objetivo de estabilidad. En este caso, en el Concello, para el año 2020 es de 98.482.358 euros con 26 céntimos, por lo que solicitamos su aprobación. Gracias. Muy bien, pues por el Bloque Nacionalista Gallego, Luis Seara, cuando quiera. Bo día. Bueno, unha cuestión previa antes de entrar no punto, que é máis de carácter filosófico ideolóxico. Bueno, nós estamos en contra, por principio, do límite de gasto e obxectivo de déficit. Estamos en contra porque este fai recaer o control do déficit sobre as administracións públicas prestadoras de servizos, sobre os concellos que prestan servizos aos cidadáns, a administración máis cercana, e ademais tamén por o feito de que sexa fixado en Madrid. Nós entendemos que o que precisa este país é un novo marco político que lle permita a Galiza decidir sobre o 100% dos seus recursos, fixar as súas prioridades no que ten a ver coa política fiscal e política de investimentos. Xa entrando no punto, o límite de gasto toma como punto de partida a liquidación do exercicio de 2018, cando debería considerarse o avance da liquidación de 2019, e ademais non ten en consideración ao Consello Municipal de Deportes. O artigo 2.1 da Lei de Estabilidade Presupuestaria e Sustentabilidade Financiera di, a efectos de axentes que constituen a administración local, a propia entidade local, os organismos autónomos, os entes públicos dependentes que presten servizo ou produzan bens que non se financian maioritariamente con ingresos comerciais, e o resto de unidades, sociedades e entes dependentes das entidades locais, etc. Polo tanto, resulta cando menos chocante que non se teña en consideración o Consello Municipal de Deportes a efectos de fixar o límite de gasto. O xefe da xestión orzamentaria di dúas cousas moi interesantes ao meu entender. Recomenda aumentar o nivel de execución polos servizos xestores, o que ven a dicir que os servizos non están executando debidamente os orzamentos, e fala de que se tiña que ter aprobado un plan económico e financeiro. A Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financeira establece que en caso de incumprimento do obxectivo de estabilidade orzamentaria, do obxectivo de débeda pública ou da regla de gasto, a Administración incumplidora formulará un plan económico financeiro que permitirá no ano en curso ou o seguinte o cumprimento dos obxectivos ou da regra de gasto co contido e alcance previstos na devandita lei. A miña pregunta é moi sinxela: por que non se fixo? Moitas grazas. Pues después de escuchar al señor Luis Seara del Bloque Ciudadanos, este turno no lo interviene. El PSOE. Señor Villarino, un segundo. Cuando quiera. Si nos únicamente insistir, é o único que vamos a dicir a respecto deste punto é onde está o plan económico financiero, que nos encontrámonos xustamente ca mesma sorpresiva cuestión, un plan económico que tiña que haberse levado á práctica, e esperamos que nos dé cumplida resposta a esta pregunta. Gracias. Ana Morenza. Señor Seara, sí que es cierto que no viene el del Consello Municipal de Deportes, pero si se ha leído el informe del jefe de gestión económica y presupuestaria, manifiesta el motivo por el que no viene dicho techo de gasto, y dicho techo de gasto fue porque no ha sido elaborado por quien tenía que elaborarlo. Con respecto al plan económico financiero, se aprueba con los presupuestos y, con respecto a la filosofía del señor Seara, decirle que el Partido Socialista lleva gobernando un año y medio y mientras estaba en la oposición, con todos los respetos, señor Villarino, se les llenaba la boca diciendo que iban a derogar la ley Montoro y en año y medio no han tocado ni un solo apartado de la ley Montoro. Si consideran que hay que eliminar la ley Montoro, ya saben, trabajen. Gracias. Bien, Bloque, cuando quiera. Luis Seara del Bloque. Que aproveite, señor alcalde. A pregunta non me contestou, señora Morenza. Por que non se fixo o plan económico e financeiro? Quere que lle diga eu por que non se fixo? Non dígalo. Terá que ver o mellor co feito de que o ano 19 foi ano electoral? Nada más. Estaba tomando un bombón de licor. Señor Villarino, cuando quiera. Sí, bueno, o goberno, como ben sabe, pois tuvo bastantes dificultades para, entre outras cousas, porque non tuvo outros compañeiros, neste caso no Parlamento, non, que abogaran, eses que se chaman patriotas, non, por este país. O que sí é certo é que o límite de gasto, sobre todo todos os apartados debidos ao señor Montoro, eu espero que este goberno proceda, lóxicamente, a que a maior brevidade posible a actuar sobre eles, pero tamén teño que dicir unha cousa. Ao mellor en algúns sitios, como neste concello, ter un teito de gasto, ao mellor non era mala idea. Ao mellor non era mala idea, sobre todo, teito de gasto, porque neste caso, pois dubido moitísimo da capacidade das persoas que o compoñen para levar a esta cidade a bo camiño. Grazas. Moi ben, pois concluído rapidamente este primeiro punto, vamos a someter a votación. Entonces, votos a favor? Votos en contra? E abstención. Vale, pois entonces queda aprobado cos votos a favor do Partido Popular e Democracia Ourensana, en contra do Bloque e do PSOE e a abstención de Ciudadanos. E ahora sí que xa pasamos ao punto número 2, Orzamento do Concello de Ourense para o exercicio 2020, expediente número 2019021411, y de nuevo tendrá que leer el dictamen el señor secretario. Cuando quiera, señor Luis Bermúdez. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade coa proposta da Alcaldía de data 30 de decembro de 2019, a Comisión de Pleno somete a votación o Orzamento Xeral do Concello para o exercicio de 2020, integrado polo Concello e do Consello Municipal de Deportes. Bases de execución, anexo de personal, acadouse o seguinte resultado. 5 votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e Grupo Municipal de Democracia Ourensana e 4 votos en contra do Grupo Municipal do PSdeG-PSOE, Grupo Municipal Ciudadanos e Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Na súa consecuencia, a Comisión de Pleno dictamina favorablemente e eleva ao Pleno a seguinte proposta. Primeiro, inadmitir a emenda presentada por don José Araujo Fernández en representación do Grupo Municipal de Ciudadanos, co número de registro de entrada no Concello que figura no dictame do día 13 de xaneiro de 2020, por non cumprir os requisitos previstos no artigo 98 do Regulamento Orgánico de Goberno e Organización do Pleno e a Comisión Especial de Suxestións e Reclamacións do Concello de Ourense. Segundo, aprobar inicialmente o Orzamento Xeral do Concello para o exercicio de 2020, formado polos orzamentos do propio Concello e do seu organismo autónomo Consello Municipal de Deportes, bases de execución e anexos de personal. Sendo o estado consolidado resumido por capítulos do Concello de Ourense e do organismo autónomo do Consello Municipal de Deportes o seguinte que figura no dictamen da Comisión. Terceiro, someter o expediente aos requisitos de publicidade e exposición ao público que recolle o artigo 169 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, por lo que se aprueba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, expoñéndose ao público polo prazo de 15 días hábiles, logo do anuncio no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios da Corporación Municipal, durante os cales os interesados poderán examinarlo e presentar as reclamacións que estimen oportunas. De presentarse reclamacións, o Pleno disporá dun prazo de un mes para resolverlas, contados a partir do siguiente á finalización da exposición ao público. E cuarto, o expediente considerarase definitivamente aprobado de conformidade co artigo recollido no apartado anterior se durante o citado prazo non se presentaran reclamacións, elevándose o definitivo acordo de aprobación provisional entrando en vigor unha vez publicado na forma prevista no parágrafo 3 do artigo 169 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Bueno, pues entonces vamos ya con el debate sobre los presupuestos 2020, en lo que sería la aprobación inicial, después todavía vendría una exposición unos días y después ya sería la aprobación definitiva, y estamos ante un debate histórico porque hace 6 años que no se produce una aprobación de presupuestos, la última vez que ya no se presentaron presupuestos fue en la época socialista, con lo cual han pasado 6 años, y repetimos que hoy dejaremos de ser el ayuntamiento capital de provincia con más tiempo que lleva sin tener unos presupuestos aprobados inicialmente de toda España, algo realmente que era un récord negativo. Bueno, pues hoy se llevan aquí estos presupuestos que alguna gente cree que se debatieron en el anterior mandato, pero en el anterior mandato se debatió simplemente el traer una urgencia, por vía de urgencia se había traído, pero no se habían debatido los presupuestos en sí. Así que, cuando quiera, dígame. ¿Los presupuestos? Pues entonces, pensé que solo era la urgencia. Vale, pues entonces un error mío. Errare humanum est. Entonces vamos ya con este tema. Ana Morenza, 8 minutos. Buenos días a todos y a todas. Hoy nos encontramos para uno de los trámites más importantes que puede tener un concello, la aprobación inicial de los presupuestos para el año 2020. Y este documento demuestra cuáles son las directrices de este Gobierno, cuáles son sus objetivos. Unos presupuestos que son realistas, los más sociales de la historia, rigurosos, hechos y trabajados pensando en la ciudadanía, pensando siempre en lo mejor para todos y cada uno de los vecinos de este ayuntamiento. Nuestra preocupación por el bienestar de los vecinos, el esfuerzo inmenso por los asuntos sociales, la apuesta por la formación como motor para la creación de empleo, el comercio de barrio, la educación y, por supuesto, los mayores. El objetivo básico de este Gobierno es el ciudadano y sus necesidades. Empezaré dando uno de los datos más importantes, ya que es la base para la elaboración de unos presupuestos. Y este dato son los ingresos previstos para el año 2020, que en este caso es de 103.126.170,09 euros, prácticamente el mismo nivel de ingresos que en 2014, ya que solo se reduce un 0,74%. Para aquellos que decían que la bajada del IBI de un 20% supondría esquilmar las arcas del Concello, se han equivocado, lo siento mucho. Aquí traemos que está claro que nosotros bajamos los impuestos y mantenemos el mismo nivel de ingresos. Para que quede claro, el informe, y esto lo digo muy en serio, el informe de previsión de ingresos está realizado por un técnico de renombrado prestigio como es el jefe de gestión tributaria. No lo hace un político como en otras épocas, en este caso lo hace un técnico. Uno de los principales ejes de este presupuesto es el correspondiente al área social, Pues bien, en los presupuestos 2020, estos que vienen hoy a aprobación, hemos incrementado su dotación con respecto al 2014 un 27,4%, dejando la concejalía con un total de 7.475.762 euros con 24 céntimos, convirtiéndolos, una vez más, en los más sociales de la historia de este concello. Infraestructuras y medio ambiente se convierten en el eje vertebrador del futuro, con un incremento de un 14,2% con respecto a los presupuestos de 2014, dotando a las concejalías con 35.711.460 euros con 8 céntimos, nada más y nada menos que 4 millones y medio más que en el 2014. El comercio, al que consideramos básico y fundamental para la economía de esta ciudad. Incrementamos más que notablemente las partidas destinadas a la promoción directa del comercio local. En el año 2020, este apartado contará con un incremento de un 256,5% más que en el año 2014, que se dedicará a campañas de apoyo que repercutirán directamente en el sector fundamental de la ciudad, como es el comercio local, que todos sabemos que genera muchísimo empleo, dejando más que claro nuestro compromiso con los comerciantes y con la ciudad. Educación y cultura. El incremento de estas concejalías con respecto al 2014 es nada más y nada menos que un 6%. Seguridad ciudadana. Incrementamos la dotación en un 11,6%. Es un área clave para los vecinos de Ourense, todos lo sabemos, todos los que estamos aquí. Y de ahí la importancia de incrementar esa dotación. Con respecto a los deportes, no debemos olvidar el enorme prestigio que Ourense tiene a nivel nacional con su deporte base. Y este Gobierno entiende que ese prestigio no solo hay que mantenerlo, sino también que hay que potenciarlo. Y la manera que tenemos desde este Gobierno de potenciarlo es incrementando el presupuesto. Y así lo hemos hecho. Se ha incrementado un 7,5% la dotación correspondiente al Consello Municipal de Deportes. Y para finalizar, Hacienda. En el anterior mandato se consiguió la deuda cero para el Concello, lo que reduce la dotación de la Concejalía de Hacienda en un 82%, y eso nos permite utilizar ese presupuesto en otras concejalías. Y demuestra la importancia de tener un concello saneado, porque no debemos olvidar que contamos con un remanente de 103 millones de euros que nos permitirá desarrollar grandes proyectos para esta ciudad. En conclusión, este Gobierno está haciendo una buena gestión económica. Hoy traemos a aprobación unos presupuestos realistas, los más sociales de la historia de esta ciudad, rigurosos, muy rigurosos y, sobre todo, comprometidos y pensados por y para Ourense. La realidad es la que es y está plasmada en estos presupuestos, que demuestran nuevamente la seriedad, el rigor y el avance de este Gobierno. Y lo más importante, que garantiza un futuro para esta ciudad. Gracias. Muy bien, pues acaba 3 minutos antes de lo previsto. Nos han indicado que están mirando el tema porque nosotros entendemos que no hubo debate y antes me corrigieron y pedí disculpas, pero me siguen diciendo que no hubo debate de presupuesto, presupuesto a la urgencia. Pero bueno, en cualquier caso, lo medido no es opinable, lo confirmaremos dentro de poco. Bueno, pues vamos ya ahora con el segundo turno, bueno, sí, con el primer turno, pero la segunda intervención, que es del Bloque Nacionalista Gallego, el señor Luis Suara, 8 minutos cuando quiera. Moitas grazas. Xa verá que rigurosos son os orzamentos. Acusaron a oposición de non ser alternativa, de non estar á altura por non ter presentado emendas aos orzamentos. Voulle refrescar a memoria coa hemeroteca, esa que tantas veces os retrata, singularmente a vostede, señor alcalde. Non sería coherente presentar enmiendas a unha confección presupuestaria que hemos rechazado negociar previamente por entender que albergaban irregularidades. Referíase, claro está, ao informe do interventor de 2018, que daquela sei que lles valía, e non era nin a metade de contundente que o de agora. Pero que tampouco presentaron emendas no ano 14, porque decían que era darlle aval ás políticas do PSOE coas que estaban en pleno desacordo. É certo que o das incoherencias non é patrimonio de democracia ourensana, ou teño que lembrarlle, señores do Partido Popular, o que dicían vostedes na altura de 2014 a respecto do informe do interventor? Pois efectivamente, señores do bipartito, non ten sentido enmendar algo que é ilegal, porque facelo sería darlle carta de legalidade a algo que non o é, ademais de darlle a vostedes a coartada perfecta que estaban agardando como auga de maio para dicir que os orzamentos eran perfectamente legais. Ou pensan que nacimos onte? Dixeron que hai máis informes que o de interventor e que non vai haber nada irregular nin ilegal. Non lle corresponde a vostedes determinar o que é ou non é ilegal. A legalidade non se presume, a legalidade cúmplese. E precisamente para iso están os órganos fiscalizadores, que son os que a través dos seus informes fan o que se chama advertencia de ilegalidade. E o informe do interventor non deixa lugar a dúbida. Estamos diante dun proxecto de orzamento que contén numerosos vicios que poden ser constitutivos de nulidade. Imagino, señora Morenza, que dado que hai 2 anos o informe do interventor non lle parecía suficientemente contundente, claro e conciso a respecto da ilegalidade, este si llo pareza. Pero o problema non ven só polo informe do interventor. Non teñen un só informe favorable, nin tan siquera o do asesor xurídico, o que se aferran como a un clavo ardendo, técnico que xa se coidou bastante na súa redacción para que fora suficientemente ambigua. Atentos. Solicitado pola Concelleira de Contratación informe sobre se a plantilla orzamentaria debe ser obxecto de negociación e partindo da premisa de que, segundo se indica na indicada plantilla, non consta que se fixera ningunha modificación relevante, continúa o informe. O que se desprende desta redacción é o seguinte, dando por bo que dixo a concelleira, que é quen solicita o informe. Acto seguido, o asesor xurídico fai un informe xenérico en base a unha xurisprudencia concreta que en ningún caso entra a valorar a situación específica do Concello de Ourense, onde ao longo destes anos, claro que houbo modificacións, claro que foron sustanciais porque afectaron as condicións de traballo. O orzamento é unha falacia, señores do Goberno. En palabras do alcalde, estaríamos diante dunha falacia de equivalencia ou falacia de inconsistencia. E cales son as principais cuestións que nos levan a pedir a súa devolución? A marxe de actuación para financiamento de investimentos é puramente teórica, o existir, por unha banda, unha sobreestimación de gasto no capítulo 1, gastos de persoal, e unha infradotación no capítulo 2, gastos en bens correntes e servizos, singularmente no que atinxe aos servizos de abastecemento e saneamento e servizo de transporte colectivo. Explicarei máis polo miúdo estas dúas cuestións. A primeira ten a ver co feito de que a relación de postos de traballo vixente non estrutura claramente os servizos nos que se ascriben os funcionarios, circunstancia agravada polo feito de non orzamentar os postos actualmente existentes, particularmente no que se refire aos postos non singularizados. A segunda ten a ver coa infracción do principio de suficiencia orzamentaria, segundo o cal os créditos orzamentarios deben ser suficientes para facer fronte ás obrigas exixibles. Hai varios exemplos. O Servizo de Tratamento de Sogama, que prevé unha dotación de 2 millóns de euros cando as obrigas recoñecidas durante os 3 últimos anos ascenden a 2,7 millóns. O bus urbán, fixado en 6,9 millóns de euros, insuficiente para facer fronte á execución da sentenza de 25 de setembro de 2017 que obriga a pagar ao Concello un 6% desde a data na que rematou o contrato, maio de 2015, é dicir, 414.000 euros máis cada ano, ou o servizo de auga e saneamento, que non ten en conta os custes que comporta a nova estación depuradora de augas residuais de Reza. Desde que se recepcionou a depuradora o 15 de decembro de 2017 non se pagou un só euro, o que totaliza 5 millóns de euros de débeda. O propio informe do asesor xurídico, señora Morenza, vese que só lle fan caso cando lle parece, di que hai que recoñecer esa débeda. Queda clara, señor Morenza, señor Caride, que o orzamento non só non é equilibrado, senón que incrementan a débeda oculta que temos con Viaqua ou cos autobuses urbáns, e iso define unha situación de desequilibrio económico porque se agochan gastos que se van producir. Pero, ademais, este orzamento é inasumible porque vulnera a Lei de Emprego Público de Galiza, que introduce unha correlación moi estreita entre orzamento e relación de postos de traballo. O artigo 38.3 di que os orzamentos reflectirán os créditos correspondentes ás relacións de postos de traballo sin que poida existir ningún posto que non estea dotado orzamentariamente. E por se houbera algunha dúbida ao respecto, fíxese o que di o xefe de Servizo de Xestión Económica e Orzamentaria no seu informe. Importante. Sen tempo nin medios suficientes para o seu estudo e análise, non se pode concluir que o documento sobre o que se está a informar cumpra o disposto no artigo 38.3 da Lei de Emprego de Galiza. Xa non é o interventor só. Porque non existiu a preceptiva negociación colectiva. Consta no expediente acta da Mesa Xeral de Negociación de data 27 de novembro, no que tanto a Concellería de Facenda como a de Persoal recoñecen non estar a negociar cos representantes das traballadoras e traballadores. Lembrar que a ausencia de negociación colectiva xa foi motivo de anulación dos orzamentos do Concello de Verín, segundo sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza. Fíxense ata que punto vostedes están a incumprir a lei, que o xefe de servizo de persoal, que tampouco é o interventor, di en varias ocasións, e así aparece literalmente recollido na acta da mesa de negociación. O anexo de persoal é consonte coa relación de postos de traballo vixente neste momento, que é certo que aínda non cumple o que debería cumplir, pero que máis abaixo é bastante máis explícito. A marxe de que a relación de postos de traballo non cumple a legalidade, o demais reflicte simplemente o que hai. Fala de incumprimento da legalidade o xefe do servizo de persoal. Terceiro, porque as bases de execución amosan regulacións impropias, así como previsións normativas diverxentes coa legislación aplicable. En conclusión, nós pensamos que, a vista das moitas eivas que contén este orzamento, deberían retiralo, subsanar os posibles vicios que contén e despois traelo a aprobación para evitar que pudera ser anulable e provocar prexuicios a terceiros. Moitas grazas. Muy bien, pues ahora sí que me confirman que efectivamente me equivoqué yo, que sí que hubo debate en junio, ¿vale? Corrijo por segunda o tercera vez ya. Entonces ahora vamos ya con el turno del Ciudadanos. Señor Araujo, cuando quiera, 8 minutos. Gracias, señor alcalde. Bo día a todos. Ben, estamos en Ourense e estes orzamentos parece que son para outro lugar. Nos pedimos a retirada do proxecto de orzamentos unha vez analizados e unha vez coñecido o informe desfavorable da intervención municipal. Este orzamento non cumple coas expectativas desta cidade, doña Ana Morenza. Non reflexa para nada a realidade de Ourense. Non ten en conta nin a industria, nin o turismo, nin o comercio, nin o termalismo, nin a cultura, nin a mobilidade. Non aparece para nada reflexada cada unha destas cuestións. Ana Morenza recoñeceu que eran similares aos do ano 2018. Naquel momento, o actual alcalde baseouse no informe da intervención, menos duro que nesta ocasión, cando afirmaba que existen concurrencia de vicios que poderían determinar a súa propia anulabilidade, así como por infringir diversas normas de obrigado cumprimento. E o señor alcalde, que hoxe tivo aí un pique con vostede, con que si houbo debate ou non houbo debate, no trasfondo dese pique hai que Ourense está sin presupostos gracias ao señor alcalde. Que dicir, estamos ahora mesmo repetindo o que xa pasou en outro momento e a persoa que hoxe trae estes presupostos á aprobación é aquel mesmo que bloqueou os presupostos. E a verdad que era moi expresivo o que el decía, ojalá se poda escoitar. Ilegales, según el interventor. Fíjense qué tocho mandó aquí el interventor, Dios mío. 32 páginas. No solo irregulares, sino ilegales. ¿Cuál es el problema? Que esto, que Barquero lo meten en el juzgado mañana mismo, Martiño y nosotros, y yo también, con Democracia Sana, el problema de esto es que si va a un contencioso y luego se apela a Coruña, la resolución llegaría después de mayo del año que viene y usted mientras estaría con unos presupuestos ilegales colgándose la medalla. Entonces es un riesgo muy grande. Usted aprueba estos presupuestos porque son ilegales. Es Isto é o que afirmaba o señor alcalde cando esta cidade pretendeu ter presupostos. Esa foi a aportación que Democracia Ourensana naquel momento lle diu á cidade e hoxe xusto colócase como alcalde e pide que se aprobe algo que el clasifica de ilegal. Entre outras cousas, incumple o plazo que establece a normativa. Estos presupostos, desde logo, se os aproban, non van cumplir con todo o exercicio para o que están aprobados. Non ten vontade de consenso nin de participación este presuposto. Cando vostedes se poñen a redactalo, desde logo non contan para nada fora do período establecido cos grupos da oposición para falar dos futuros presupostos da cidade e, desde logo, aparece reflexado que existe a ausencia de negociación colectiva, onde se recoñece expresamente que non se negociou coa parte social. Teñen vostedes, Goberno Municipal, en contra a toda a base social do Concello de Ourense. Vulneran a Lei de Emprego de Galicia. No anexo de personal do proxecto de orzamentos non se reflicte nin a estructura nin os postos actualmente existentes na relación de postos de traballo vixente no Concello de Ourense. Ademais, esta circunstancia agrávase polo feito de non orzar todos os postos actualmente existentes, como os postos vacantes que non teñen asignada unha praza de funcionario de carreira. Infracción do principio de suficiencia orzamentaria. Neste caso, como xa dixo o portavoz do Bloque Nacionalista Galego, non aparece a partida que necesita para cumplir coas obligacións de Sogama. Non aparece a partida necesaria para cumplir coas obligacións do servicio de transporte colectivo urbano de viaxeiros e non aparece a partida suficiente para atender a rede de saneamento e abastecemento de augas. Fai un pleno exactamente advertíamos e pedíamos de que axudaran a colectivos que estaban nos que descansaba a acción do goberno municipal, como eran os colectivos relacionados co cuidado dos animais. Non aparece para nada reflexada ningunha partida, nin sequera se incrementa a partida necesaria e tan demandada por parte dos xestores da perreira municipal. Discriminan o comedor sobre rodas e as familias monoparentais. A inversión é insuficiente. Dese investimento do que falan de 4,79 millóns, destacando a partida de 1,1 millóns para rehabilitar a antigua igrexa do claustro de San Francisco, a partir de aí, donde está nestes presupostos, señor alcalde, señores do Partido Popular, donde está neste presuposto a aposta por o termalismo? Cal é a aposta do termalismo en estes presupostos? Donde aparece a primeira pedra dese gran balneario ou calquera outra acción de inversión en materia termal? Non aparecen reflexados na inversión os nosos polígonos industriales. Non se molestan para nada en prestar atención a todos os polígonos industriales do noso término municipal e todas as necesidades deses polígonos industriales. Colócanos unha partida para a rehabilitación do Xardín do Posío de 100.000 euros. Pero onde vamos para rehabilitar o Xardín do Posío con 100.000 euros? O señor Pumar, que fai uns días penso que enseñou un boceto do que pretende sexa a rehabilitación do Xardín do Posío, levamos un montón de xuntas de área preguntando, e o señor Caride témolo de testigo, e a presidenta da xunta de área, que acuda a esa xunta de área para explicarnos toda a información que lle estamos a pedir, e concretamente lle pedíamos que pasaba co proxecto do Xardín do Posío e nos veñen a decir que con 100.000 euros pretenden rehabilitar o Xardín do Posío. Lévannos engañando con un tema relacionado cos contenedores soterrados desde o principio do mandato. Bueno, primeiro iba a ser o alcalde aquel que iba a arreglar os contenedores unha vez chegado ao goberno municipal. E ahora resulta que para a reparación dos contenedores soterrados, que nos venderon a moto de que iban a facer unha sustitución por unhos equipos novos, aparece no presuposto só a partida de 100.000 euros para a sustitución dos contenedores, que non fai falta que lles recorde que hoxe o alcalde obligou a toda a corporación a asumir unha modificación de crédito que xiraba en torno aos 400.000 euros para facer a reparación dos equipos actuales. E ahora veñennos a decir que neste presuposto con 100.000 euros van a cumplir esa promesa que fixeron a todos os veciños para reparar, para sustituir os contenedores soterrados. Falemos da actividade cultural da cidade e falemos de todas aquelas promesas coas que se lle enche a boca, aparte de darnos medo, aparte desa actividade para amedrentarnos, que non faría falta ningunha partida no presuposto, porque o fan vostedes bastante ben no día a día, sin facer ningunha festa do medo, pero en todo caso, donde aparece reflexada nos presupostos esa festa que nós coincidíamos tamén con ela, ese gran mes das festas de Ourense que serían o San Martiño? Donde aparece reflexada esa partida necesaria nos presupostos, ese nome para as festas do San Martiño? Donde aparece reflexado? Estamos no aniversario da Xeración Nós. Trouxemos este grupo municipal. No mes de setembro se registrou unha moción para traballar no que é o aniversario de Nós. Fai uns días nos citou o Concelleiro de Cultura a todas as entidades que teñen que ver con este aniversario e no presuposto non aparece ningunha partida que reflexe realmente que esta cidade aposta polo aniversario de Nós. Señor Caride, señores do Goberno, onde está a partida relacionada con mobilidade? Donde aparece no presuposto unha partida que reflexe realmente que este Concello aposta por a nova mobilidade da cidade? Non aparece unha sola partida, nin un solo título que lle dé relieve a esa situación. Promoción do comercio. Vostedes co que ven, co que se leva feito hasta de agora, e xa non falemos das últimas navidades e do escura que estivo a cidade, realmente creen que apostan polo comercio coa partida que incluyen para comercio? Realmente se creen ese discurso? Oiga, os vehículos da policía local xa non sirven. Normalmente dejamos más tiempo, lo que pasa es que modificaron aquí algo y se corta el sonido en cuanto llega a los 8 minutos, de forma automática, creo. Luego lo miraremos. Un segundo, antes de que empiece el PSOE con su turno, simplemente aclarar aquí las palabras. Bueno, aclarar no, replicar algunas. Temas que dijo aquí Araujo. Primero, ha criticado totalmente estos presupuestos y estamos en unos presupuestos que obviamente no son los mismos que se trajeron aquí en el año 2018, pero sí que se puede decir que son continuistas en algunos puntos, ¿no? Muchísimos de esos puntos. Y ha criticado ahora mismo vehementemente muchos puntos que ya estaban en el 2018, donde él votó a favor. Eso para empezar. Ha dicho, por ejemplo, que no había partida para reparar los contenedores soterrados, que, por cierto, efectivamente se aprobó una modificación hace 2 años y pico, y en el tiempo que él estuvo de concejal de infraestructuras no la ejecutó. Así que la culpa fue de él. Pero decir que ha criticado que no hay una partida para, por ejemplo, para contenedores soterrados, cuando tampoco la había en los presupuestos del que él era responsable. Y el motivo por qué no la había tiene sentido, que tampoco, dice que ahora solo hay 100.000 euros para una cosa, 100.000 euros para la otra, es porque existen las modificaciones de crédito. Eso lo omite, entonces juega un poco con la demagogia, diciendo: "Oiga, ustedes en estos presupuestos no pueden hacer ciertas acciones porque no están reflejados en los presupuestos". Bueno, claro, pero por eso existen las modificaciones de crédito. Por eso existen modificaciones de crédito. Todo lo que va a hacer este Concello, este gobierno, en este año, no está reflejado en los presupuestos, porque hay modificaciones de crédito que nos permitirán hacer, por ejemplo, cantidad de obras, como puede ser la del Jardín del Posío. Entonces no es que se van a hacer con 100.000 euros. Con lo cual intenta mentir a la población utilizando ese tipo de demagogia. Por otro lado, también me llama la atención de que tanto el bloque en su día, la última vez que estuvo aquí, que ya fue hace mucho, ahora volvieron, pues habían votado a favor de los presupuestos que los últimos aprobaron cuando había informes del interventor que decían cosas en contra. Y, bueno, pero escúchame, en el 14 votasteis en contra, pero en el 13 votasteis a favor. En el año 2013, el bloque, en el 12, el bloque nacionalista a favor, el bloque nacionalista a favor, el bloque nacionalista galego votó a favor de estos presupuestos en el año 2012, pero ya había también informes en contra del interventor. Con lo cual me hace gracia porque ahora dice: "No, es que la palabra del interventor es palabra de Dios". Pero si en el año 2012 el bloque nacionalista gallego votó a favor, aunque también tenía temas en contra del interventor. Con lo cual, aquí las contradicciones, como ve, hombre, si eso no es una contradicción, si es una contradicción, lo que hizo en el año 2012, pues exactamente lo mismo, ¿no? Y nada más, me llama la atención que no ha dicho el señor Araujo, ha hecho referencia a lo que hizo, ¿no? Presenta una enmienda a la totalidad de estos presupuestos cuando no existe a nivel municipal esa acción. Hizo mimetismo de lo que son obviamente, el Parlamento español, de lo que son otras administraciones. Hizo mimetismo. Una persona que ha estado de concejal creo que 8 años enteros y no sabe que en los presupuestos municipales no se puede hacer enmienda a la totalidad. Y esta es la persona que mira a los demás por encima del hombro, diciendo que él tiene nivel y que yo no. Una persona que ha estado aquí tantos años ni siquiera sabe que no se pueden hacer enmiendas a la totalidad. Bien, eso es lo que hay, esos son los hechos. Señor Villarino tiene 8 minutos. Señor Rafael Villarino, cuando quiera, del PSOE. Sí, Rafael Rodríguez Villarino. A ver, por se non fora suficiente, non? Porque como vexo que ten problemas de memoria que teñen que correxilo constantemente, xa trouxo aquí o señor voceiro do Ciudadanos un audio clarísimo, non? Hai unha imaxe tamén, por si tuvera algunha dúbida, na que sale vostede, este é vostede, e dice: "DO no presentará enmiendas a los presupuestos al entender que el documento es ilegal". Ilegal. Claro. Pero no la presentamos a la totalidad, que está equivocado, no tiene nada que ver, no tiene nada que ver su argumento. Tamén pode interrumpir, polo que vexo, cando os poñemos. Moi ben. A cuestión é que lle vou responder neste caso ao señor Pepe Araujo, porque acaba de responder xa o propio alcalde. Estes orzamentos non son nada. Non son nada. Son un mero trámite que siguen ademais a moda importada da Deputación Provincial de aprobar as cousas rapidiño antes que nadie e facer un récord. De feito, o propio alcalde dixo a voz en berro, dixo que iban a aprobar os orzamentos nun tempo récord. Nun tempo récord. E por primeira vez, despois de todo un mandato de parálise de goberno do Partido Popular, por certo, con quen goberna. Na verdade, nós cando escoitamos isto xa nos imaginábamos un pouco por onde iban os tiros, non? É dicir, traen uns presupostos ocos, valeiros, que están todo fiado o que van a facer despois, traenos para simplemente pasar un trámite. De feito, o alcalde eu penso que nin coñece os presupostos. De feito, penso que todo isto é un corta e pega nesta señora Morenza, que os trae aquí, pero hai unha cuestión moi importante que deben saber todos os que presuntamente van a levantar a man para aprobalos. Poden vostedes estar incurrindo nun delito de prevaricación, do que foron advertidos e do que van a ser moito máis advertidos cas denuncias que non digo nós, pero si outras persoas van a realizar. E mire, hai unha xuntanza. da mesa de negociación do pasado 27, da mesa xeral de negociación do pasado 27 de marzo, que pode quedar para a historia. É un documento que todo o mundo debería ler, porque demostra, por unha parte, o descoñecemento enciclopédico, neste caso, do tema que se estaba a tratar por parte do concelleiro delegado de persoal, que non entendía, e por outra parte, o aspecto, o maneira prepotente, fachendosa de actuar da concelleira delegada de Facenda, que non quixo entender o que lle estaban dicindo ali. E decíanllo tan nítidamente, tan claramente, que estes presupostos son ilegais, que houbo un momento no propio documento en que o chegan a recoñecer todos. Todos. De feito, o que dice é que non poden vostedes aprobar uns orzamentos sin aprobar previamente unha modificación na relación de postos de traballo. Porque, como moi ben dixo neste caso o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, referíndose a un documento do propio asesor, hai modificacións sustanciais. Se non as houbera, claro que valía a argumentación que neste caso dixo o asesor xurídico, pero que o asesor xurídico non tiña ningún informe, ningún documento no que basearse para expresar esta afirmación. Simplemente tiña a opinión da concelleira delegada que lle dicía que non había modificación sustancial. É tan claro que hasta lle leeron o artigo 28 da Lei 2/2015 de Emprego Público de Galicia. Leeuse nesa xuntanza. E todos concordaron en que efectivamente a luz desa lectura pois as cousas non estaban ben. Que fixeron catro dos, neste caso, sindicatos que estaban nesa reunión? Presentaron despois o día 12 de decembro un escrito no que solicitaban unha reunión para poñerse a negociar perfectamente neste caso, de modo colectivo, os aspectos relativos aos cambios na RPT. Un mes de prazo que acabou despois sin pasar nada, pero que lle chegou despois, resulta, con un comunicado donde van a ter ahora unha reunión para tratar ese asunto. E curiosamente van a ter mañá. É dicir, en vez de antes de aprobar os orzamentos, despois. Co cal, como vostedes podrán entender, estes orzamentos están na máis absoluta ilegalidade. Ilegalidade que ademais é refrendada no informe do interventor, que se refire, entre outras cousas, a que, neste caso, tamén se está vulnerando o que é o principio de legalidade por non ter en conta a negociación colectiva. Fala, ademais, de atentar contra a liberdade, un dereito fundamental, a liberdade, neste caso, dos propios sindicatos, a liberdade sindical. Polo tanto, orzamentos ilegais, con consecuencias graves para este Concello e consecuencias para vostedes, tan pronto alcen a man. Despois non digan que non están avisados. Tamén é certo que se devolven os orzamentos e despois no prazo de alegacións, pois ustedes estiman todas aquelas cuestións que moi ben se apuntaron xa, que están no propio informe do interventor, que está nesta mesma sala, pois ao mellor podería haber algunha posibilidade de facer algo. Porque estamos dicindo neste caso de que xa hai un déficit de máis de 5 millóns sen contar a indemnización do 6% no caso dos autobuses. Estamos falando dunhos orzamentos ademais absolutamente irreais. Eu non sei a señora Morenza en que se baseou para decir que estes orzamentos son realistas. E ademais en decir mentiras, como que non afecta para nada reducir o 20% do IBI. Pero como que non vai a afectar iso? Como que non vai a afectar iso? Vostedes reducen o IBI e non afecta para nada os orzamentos, os ingresos. Miren, un documento tan pouco sospeitoso de ser obra do Partido Socialista como é o análise da liquidación dos orzamentos que fai neste caso o Consello de Contas da Xunta de Galicia, establece claramente que neste caso o Concello de Ourense deixa de ingresar 7 millóns de euros, 7 millóns de euros por a rebaixa do IBI. E como fai? Pois faino con un documento absolutamente claro e nítido que calquera pode consultar na súa páxina web. Na súa páxina web aparece recollido que o orzamento debería ser no ano 2018 do Concello de Ourense, debería ser de 116 millóns de euros. Claro, está un pouco inflado porque aí hai casi 4 millóns e pico de euros que son dunha actualización catastral desde o ano 2014 que habería que restar. Que habería que restar, co cal o orzamento que debería ter o Concello da Moa, neste caso, perdón, se me confundo volvendo ao pasado, o Concello de Ourense debería ser de alo menos 110 millóns de euros. 110. Eses 7 millóns de euros que se perderon son responsabilidade do señor alcalde e do anterior alcalde, que fixeron un sistema regresivo, algo que non pasa nos países avanzados, donde aquelas persoas que máis teñen son as que máis se benefician das rebaixas fiscais. Nomeadamente o señor alcalde, que seguramente tamén debe ter locais comerciais por os cales deixou de pagar ese 20%. Polo tanto, no segundo turno estendereime noutras cuestións, pero o que quero dicir é que, mire, esta cidade non ten nada con estes orzamentos, e vostedes só teñen unha cousa, neste caso, unha bandeiriña que colgarse como Baltar na Deputación Provincial para decir: "Xa aprobamos, que rápido somos", pero son uns orzamentos baleiros, uns orzamentos ilegais, uns orzamentos que vostede mismo non aprobaría se estuvera aquí, e uns orzamentos que vostede non coñece. Non os coñece, porque os fixo todos Ana Morenza. E Ana Morenza, neste caso, non respetou para nada, en absoluto, as condicións legais dos mesmos. Nada máis de momento. Bien, pues voy a hacer una serie de matizaciones, señor Villarino. Número uno, ha dicho usted muchísimas afirmaciones que normalmente no tiene pruebas. Primero, la responsable principal de la configuración de estos orzamentos es Ana Morenza. Sin embargo, las personas que trabajaron no fue simplemente Ana Morenza, trabajaron más personas. Estos presupuestos se tenían que haber traído aquí hace 2 meses o 3. Y de hecho, yo como alcalde di la orden para que estuvieran en la mesa del interventor el día 1 de octubre. El motivo por el que se trajo con retraso es porque estos orzamentos, que estuvieron, ya digo, capitaneados por Ana Morenza y funcionarios del Ayuntamiento de Orense, por dos personas de confianza, dos eventuales, de esos dice usted que son enchufados, de Democracia Orensana, que trabajaron full time, pues haciendo toda la coordinación a las órdenes de ella, aunque era personal de confianza de Democracia Orensana, realmente estuvieron dirigidos por Ana Morenza en ese sentido. Bueno, pues esas personas, cuando realmente teníamos orden de que el 1 de octubre se entregaran los presupuestos al señor interventor, no los entregaron porque lo que estuvieron haciendo antes fue expedientes para pagar muchas deudas que arrastraba este Concello. Con lo cual, se tuvo que pagar antes, se tuvo que hacer cantidad de mociones de crédito, se pagaron creo que en torno de 20 y pico millones de euros. Desde que yo soy alcalde, se pagaron en torno a 20 y pico millones de euros mociones de crédito de deudas, con lo cual se estuvieron haciendo todas esas regularizaciones anteriores. Entonces no se pudieron traer antes por eso, porque arrastrábamos un problema. Bien, el caso es que he traído aquí en los presupuestos. Usted dice que nosotros no los conocemos, que yo no los conozco, un juicio de valor sin aportar ninguna prueba. Sin embargo, lo que sí que es medible es que usted dice que es intolerable que se traigan unos presupuestos cuando no se ha hecho una modificación del RPT. Entonces dice que no se pueden, pero resulta que esta misma circunstancia, esta misma situación, estaba también en el año 2014 y el Partido Socialista en la Xunta de Gobierno Local, creo que fue en noviembre de 2014, lo aprobó cuando tampoco hizo una modificación de la RPT. Y creo que el señor interventor ya apuntaba de esta misma lo que él considera otra deficiencia. Con lo cual usted ahora mismo está criticando lo que su partido, y usted es todo gracias a su partido, ya hizo en el año 2014. Así que realmente incoherencias creo que debería empezar por usted en ese sentido. Por otro lado, usted dice que aquí había que contemplar en los presupuestos, y esto me recuerda, esto recuerdo siempre en este sentido, ¿no? Me acuerdo totalmente de esto, de cuando era un debate sobre el Real Madrid con el señor Mendoza y Florentino Pérez, y en ese debate la gran duda era la siguiente: si cobrar los derechos de televisión el Real Madrid por anticipado se debían incluir en el presupuesto de ese año o no. Y había un gran debate, los que decían que sí, los que decían que no. Bueno, pues yo creo que en esto son muchas interpretaciones. Yo en aquel sentido consideraba que no se pueden incluir los beneficios futuros, obviamente, en los presupuestos actuales. Y en este sentido, usted está diciendo que deberían ser los presupuestos de 116 millones de euros porque hay que contemplar cantidad de deudas y todo eso, y usted dice que hay que contemplar 116 millones de euros, sí, porque dice que tenemos una serie de obligaciones que tenemos que pagar. Entonces estos presupuestos irían mucho más. Sí, dijo eso. Y lo que yo quiero decir es lo siguiente: existen efectivamente una serie de deudas puntuales, pero esas deudas puntuales, no, usted dice que en estos presupuestos no está recogido, por ejemplo, ciertas deudas del ayuntamiento, lo acaba de decir. Por ejemplo, el tema del agua y el transporte. Dijo el tema del transporte. A ver, sí. No, eu o que dixen, aparte desas débedas que obviamente non están, dixen que estes orzamentos de 116 non son reais porque hai 4 millóns e pico de euros que son dunha actualización catastral e polo tanto tiñan que ser como mínimo, pero non o digo eu, digo o Consello de Contas, 110 millóns no 2018. O caso que dixo que neste presuposto non se recogía unha deuda que tiene o Ayuntamiento de Ourense, pero eso tamén é tremendamente debatible, porque se esa deuda excede lo que son los gastos generales y excede los presupuestos que tenga el Concello, entonces nunca se podrían aprobar. Para eso están las modificaciones de crédito. Por eso esas deudas, muchas deudas, no van recogidas en estos presupuestos. Porque además tampoco significa lo van a pagar en el 2020, se podrían pagar en el 2021. Con lo cual nosotros entendemos que esas deudas no tienen que ir incorporadas a estos presupuestos. Y después volvió a sacar el tema del IBI, diciendo que el IBI es un tema en el que se beneficia a los que más tienen, y no es así. Eso sería el IRPF. Es decir, porque es un tema que es proporcional a lo que uno gana. Sin embargo, en el tema del IBI se paga por local. Cuantos más locales se tiene, más se paga. Y al revés. Entonces, sí, pero no es proporcional a la renta. Es el tema del IBI, vamos a ver, lo tengo yo muy claro, mire, se lo digo como es. Si ustedes están en contra de esa rebaja que hicimos del IBI del 20%, Democracia Sana y Partido Popular, por favor, traigan una moción pidiendo que se suba. Tengan valor y en el próximo traigan una moción diciendo que se suban. Eso ya para empezar. ¿Vale? O hagan una enmienda a los presupuestos, que no han hecho ninguna. ¿Vale? Entonces, por favor, yo le digo, si ustedes creen que esa rebaja del IBI estuvo mal hecha y beneficia a los ricos, traigan una, y entonces ya está, hagan una propuesta. Bien, segundo, ustedes, el Partido Socialista suprimió el impuesto sobre patrimonio, que ese sí incidía sobre los ricos principalmente. Entonces el Partido Socialista sí que suprimió ese impuesto sobre los ricos. Y luego el tema de lo que son los pagos progresivos es en el IRPF. Entonces, si ustedes quieren que los ricos paguen más, ahora mismo está el PSOE gobernando, grávenlo más a los ricos. Pero no tiene ningún sentido que en el IBI se pueda hacer eso. ¿Por qué? Porque ya hay varias sentencias prohibiéndolo. Está totalmente prohibido hacer el IBI proporcional a las ganancias. El IBI tiene que ser pagar como se paga el impuesto del coche o como se paga el IVA. El IVA es un 21% en ciertos productos para todo el mundo, sea rico o pobre. Cuando Amancio Ortega va a comprar una televisión, cuando Amancio Ortega va a comprar una televisión, paga el 21% de IBI, igual que paga usted, igual que pago yo. Porque el gravamen a las rentas no es en ese tipo de impuestos. No es en ese tipo de impuestos, es en la declaración de la renta. Ahí sí que es progresivo. Pero después, ciertas tasas es igual para todos. Entonces, el IBI tal, cuando aquí en el ayuntamiento una persona quiere hacer una reforma, señor Villarino, no hagan, por favor, no hagan ruido cuando se está debatiendo, cuando estoy hablando. Si ahora mismo aquí viene un millonario y hace una reforma en un local para abrir un local, usted no le puede cobrar, decir: "No, como usted es rico, la tasa que le voy a cobrar por hacer una reforma es de X". No, usted le tiene que cobrar la misma tasa para todo el mundo igual. Las diferencias según la renta es en el IRPF. Entonces, el IBI, el local del IBI, es para todo el mundo igual. Se paga por el número de inmuebles que tengas. No si eres más rico o más pobre. No, como usted es rico, al IBI le vamos a cobrar más. Eso así no funciona. De hecho, está prohibido. Entonces, hombre, no me diga usted algo que no se puede hacer. Y vamos ya con el segundo turno. Ah, me ha dicho también otra cosa. Me ha acusado a mí de que si yo me interesa la bajada del IBI porque tengo locales, hombre, que yo sepa, seguramente aquí el señor Arujo también tiene, todo el mundo tiene un inmueble. Pero me hace gracia porque también son los mismos que dicen, hombre, todo el mundo, el 80% de los orensanos no viven de alquiler. El 80% de los orensanos no viven de alquiler, tienen propiedad. Bien. Pero entonces eso es lo mismo que me dicen que si hacemos concordia peatonal, porque también vivo yo allí. Es el mismo argumento, sí. Eu o que quero é levantarme polas mañás, ás 9 da mañá, salir ali, ás 9 non, ás 10, levantarme pola mañá ás 10:30, salir aí e decir: "Isto sí que é vida, que isto é peatonal", e dar un paseo por a calle Concordia. Por eso a fago peatonal, porque quero dar un paseo tranquiliño por a calle Concordia tomando algo. Por eso a fago peatonal, non por outra cousa, eh? Eu quero salir por ali como se fora o xardín da miña casa, me entendes? E o tema do IBI igual, como teño un local aí no Galerías Centrales, vamos a baixar o IBI, que así pago menos. Esa es la argumentación del señor Villarino. Vamos ya con el segundo turno, señorita Ana Morenza, señora Ana Morenza, disculpe. Va Ana Morenza Fernández, cuando quieras. Sí. Buenos días de nuevo. Vamos a ver, estos presupuestos cuentan con varios informes. Para todos aquellos que hoy se rasgan las vestiduras diciendo que un informe desfavorable convierte en ilegal un presupuesto, les digo que antes de hablar deberían hacer un ejercicio de memoria, porque esos dos grupos que hoy se rasgan las vestiduras gobernaron juntos no hace tanto tiempo. A esos dos grupos lo primero que le voy a hacer es recomendarle una lectura. Lectura de los informes emitidos por intervención en aquellos presupuestos que aprobaron conjuntamente y el último que aprobó en exclusiva el Partido Socialista. Les hago un resumen. Año 2010. Informe de intervención fue emitido el 11 de febrero, señor Seara, y no había problema, ¿verdad? Pues bien, de una lectura rápida de ese informe, el interventor manifiesta que dicho presupuesto no es que sea anulable, es que adolece de nulidad de pleno derecho. Por supuesto, el informe era desfavorable y los presupuestos se aprobaron igualmente con el voto favorable tanto del Partido Socialista como del Bloque, señor Seara. Año 2011. El informe de intervención fue emitido el 28 de enero. El interventor manifiesta que el presupuesto adolece de importantes defectos. Su elaboración no se ajusta a las prevenciones de la legislación aplicable, pudiendo ser objeto de anulación. Nuevamente, estos presupuestos fueron aprobados por los dos grupos que hoy se rasgan las vestiduras, pero en aquel momento no era importante, ¿verdad? Año 2014. 36 hojas de informe de intervención que emitió el 4 de junio. Entiendo que a lo mejor leer 36 hojas le resulta latoso, pero yo me lo he leído y la verdad es que no tiene desperdicio. Por hacer un resumen, según este informe, ustedes incumplían 18 normas del ordenamiento. No solo habla de causas de anulabilidad, sino que establece que hay acuerdos nulos de pleno derecho. Y estos se aprobaron en noviembre en Junta de Gobierno por el Partido Socialista, con un margen de ejecución de un mes. Miren, señores, este presupuesto se conforma no solo por el informe del interventor. Este presupuesto está conformado por varios informes más, tan válidos e importantes como los del interventor, que discrepan totalmente con lo que el interventor manifiesta. Ustedes le dan valor a lo que quieren cuando quieren, porque en 2010, 2011, 2012 y 2014 hicieron caso omiso a las manifestaciones vertidas por el interventor en sus informes. Lo aprobaron sin ningún tipo de problemas y con una diferencia. Ustedes no aportaban informes contradictorios, algo que nosotros hacemos. Pero claro, cuando uno no tiene modelo de ciudad y forma parte de una corporación local, de alguna manera tiene que disimularlo. Ustedes tuvieron la oportunidad, a través de las enmiendas, de demostrar cuál era su modelo de ciudad y no aportaron nada, no aportaron nada porque nada tenían que aportar. Para hacer las manifestaciones que ustedes hacen y con la vehemencia que ustedes lo hacen, uno tiene que estar muy limpio de polvo y paja. Y ustedes, lo siento mucho, pero no lo están. Me da igual que no sean ustedes quienes personalmente estuvieran aquí o que se consideren un verso libre. Sus partidos estaban aquí, los partidos de los que forman parte estaban aquí y aprobaron los últimos presupuestos, no los últimos, todos los presupuestos con informe desfavorable de intervención. Y esos informes sí que eran demoledores. Les acusaba de vulnerar el principio de responsabilidad en gestión administrativa. Toma. Así como la ley de transparencia. Les acusaba de la emisión de un informe de previsión de ingresos por parte de una concejala, que iba en contra de la normativa de haciendas locales. Les acusaba de firmar un contrato de préstamo nulo de pleno derecho. Les acusaba de una actuación improcedente desarrollada por una asistencia técnica contratada. Pero en aquel momento el informe del interventor no era importante, ¿verdad? No, no lo era. Se lo repito nuevamente. Este presupuesto está conformado no solo por el informe de intervención, está conformado por varios informes más, tan válidos e importantes como los del interventor, que discrepan totalmente con lo que el interventor manifiesta. De un expediente de 1.123 hojas se han leído 10, porque usted, señor Seara, acaba de atribuir a un informe del jefe de gestión económica y presupuestaria lo que dice el interventor en su informe, no lo que dice el jefe de gestión económica y presupuestaria. Déjense de tonterías de una vez. Ha llegado el momento de que se pongan el mono de trabajo y se pongan a trabajar. Demuestren su sentido de responsabilidad si es que lo tienen. Y ya es hora de que todos los que estemos aquí empecemos a mirar por el futuro y por el desarrollo de esta ciudad. Muchas gracias. Señor Caride, creo que quería dicir algo, aunque no íbamos a hablar. No quería dicir alguna reseña. Sí, bos días, gracias. Bueno, é que simplemente quería aclarar, porque xurdiron aquí algunhas cuestións, sobre todo na exposición do señor Araujo, sobre a deficiencia de partidas en materia de mobilidade, a insuficiencia de partidas para a sustitución dos contenedores soterrados, da reforma do Xardín do Posío, etc. etc. E simplemente quería dicir, con permiso do presidente, que, a ver, eu entendo que dá xogo un debate orzamentario, pero o orzamento ordinario é o que é, e as partidas son as que son e os números son os que están e realmente hai que dar prioridade ao gasto corriente por encima de outros tipos de partidas, porque o gasto corriente é precisamente o que se ten que financiar co orzamento e aí están precisamente aquelas necesidades de manter a cidade funcionando e dos servicios sociales. As inversións irán evidentemente a ese remanente de tesorería que temos e que, como dixo o alcalde, permitirase e farase a través de modificacións orzamentarias. Pero que as modificacións orzamentarias para poder aplicar o remanente non é nada extraordinario, é o único procedimento legal que existe. É dicir, o remanente tense que incorporar unha vez cerrado o exercicio e incorporado e o que vai a supoñer que se poda dispoñer desos fondos para facer esas cousas. E iso é precisamente o que di a lei. Vou ler, se me permiten, e xa remato, os apuntes de Máster de Xestión Financiera que estou estudiando, no que dice literalmente, bueno, estudiando extra non matriculado, vamos, que estou buscando documentación para coñecer do que falo. As inversións financieramente sostibles, que é unha medida adoptada por o Decreto Lei 214, autoriza que as entidades locales que teñan superávit nas súas contas de tesorería e que non superen o máximo de débeda permitido a invertir ese remanente en inversións sostibles. Se consideran inversións financieramente sostibles para que e non computan no teito de gasto, para que teñan en conta que esos 103 millóns que temos en remanente nos vai permitir facer moitísimas cousas e que non hai que limitar todo o debate orzamentario que estamos aquí, supón que teñen que ser inversións que estén encaminadas a mellorar de alguna forma as condicións de vida e os servicios dos ciudadanos no entorno local. Estas inversiones deben estar feitas con miras a unha vida útil de al menos 5 anos, están suxetas ao control presupuestario que garantice que son sostibles. E pon como exemplo concreto de inversións financieras sostibles todas aquelas accións encaminadas a mellorar os sistemas de alumbrado, alcantarillado ou recollida de basuras na zona. Accións encaminadas ao cuidado, ao respeto do medio ambiente, a eficiencia energética, por exemplo, colocar alumbrado público en base a farolas. Inversiones destinadas ao desenrolo e eficiencia dos modelos productivos, tanto na agricultura, gandería, pesca ou noutros sectores industriales, enerxéticos ou comerciales. Mellora das infraestructuras, canales de comunicación e sistemas de transporte. Cuidado dos xardíns, parques públicos e outras zonas verdes. Rehabilitación de edificios de servicio público que estén destinados a ser usados pola comunidade local. Obras de recuperación de zonas dañadas, por exemplo, para reparar danos infraestructuras provocadas por ventos, crecidas, etc. Quero dicir con isto que é moi bonito debatir e dicir que as políticas están marcadas polo que veñen nos orzamentos, pero non nos esquezamos que o grande marxen de actuación vámolo ter gracias a ese remanente que temos por unha eficiente xestión económica, en este caso, pois, dos que nos precederon, bueno, pois para xuntar 103 millóns de euros ou porque non se gastaron ou porque se fixo unha xestión. Pero en calqueira caso, eh? Sí, porque non se gastaron, pero en calqueira caso están aí e poderémolos gastar. E, polo tanto, vamos, non quero desmerecer o debate orzamentario que temos nestes momentos, pero que tampouco se pode fiar todo o que é un orzamento no que, insisto, as contas son as que son e o gasto non pode superar o ingreso ordinario. Va a hablar ahora del Bloque Nacionalista Gallego por espacio de cuatro, por tiempo de 4 minutos, el señor Luis Seara. Sí, porque é 8:04. Cheganlle dabondo, non? Non, son realmente poucos. Bueno, xa rectificou o señor Caride, dixo que fora unha brillante xestión, despois dixo que non se gastara o diñeiro. Bueno, eso sí que é certo. Señora Morenza, vostede fai un apelo á responsabilidade, eu apelo á súa responsabilidade. Si vostede é unha persoa que se di irresponsable, retire os orzamentos e non nos trae a aprobación. Porque están cometendo unha flagrante ilegalidade. Falaba de porse o mono de traballo. Home, deberon de porse vostedes o mono de traballo, porque son tan nugallás que nin tan siquiera trouxeron o orzamento para aprobalo en tempo e forma. O sea, é algo absolutamente inconcebible. E teñen maioría teñen, suman 14, e foron incapaces de presentar o orzamento en tempo e forma. E non me quero desviar do principal, indo ao orzamento, bueno, un orzamento que é inferior en casi 1 millón de euros ao de hai 6 anos, un orzamento que apenas destina un pírrico 4,65% para investimentos reais, incluso menos cantidade que hai 6 anos. Se botamos un ollo aos ingresos, efectivamente, observamos que optan en base a unha medida populista e antisocial como foi a baixada do IBI, que só beneficia a uns poucos, entre eles ao señor alcalde, por suposto, por reducir os impostos que gravan o capital, impostos que gravan o capital, e diminúen en máis de 2.720.000 euros o capítulo de ingresos. E, señora Morenza, vostede que é a persona máis congruente do mundo e dá leccións de congruencia aos demais, lémbrase o que dicía vostede hai tempo? Dicía: "En base aos informes dos técnicos, a rebaixa do IBI é inviable porque compromete o gasto". Sí, dixo, anda por aí un vídeo circulando. Bueno, vese que a súa palabra vale tanto como a do alcalde. Destinan a áreas estratégicas como turismo ou termalismo, o destino é absolutamente grotesco. A cantidade específica para turismo é de 225.000 euros, incluindo todas as partidas, moitos das cales non son de investimento. Aínda así, a partida de turismo e termalismo supón o 0,011% do orzamento. Insisto que estamos nisto porque estamos a falar dunha área estratégica, ou cando menos que se debería considerar estratégica, máxime agora que van vir milleiros de persoas a Ourense a probar e a degustar as bondades do café de Ourense. Que dicir da súa aposta polo termalismo? O principal elemento, o principal reclamo despois do Belén. Tendo en conta que somos a segunda cidade europea en potencial termal, vostedes destinan o 0,12% do orzamento. Na partida de comercio, que inclúen gastos como as luces do Nadal ou actividades de Nadal. Bueno, pois aceptando o pulpo como animal de compañía e dando por bo que as luces de Nadal e as actividades do Nadal contribúen a xerar un maior beneficio para o comercio, estamos falando do 0,032% do orzamento para probablemente a cuestión ou o sector estratégico e económico máis importante da cidade de Ourense. Da cultura xa sabemos, o seu obxectivo foi desmantelar a cultura, a bufeco conseguiron. Mesturan cultura con festas, non distinguen entre o popular e o tradicional, introducen novamente as subvencións nominativas en cultura e en deporte, cando xa era unha batalla gañada por parte do Concello e todas iban pola vía da concorrencia competitiva. Chama a atención a reducción drástica de programas como Xantar sobre as rodas ou as familias monoparentais. E despois gustaríame que me aclarara unha cuestión. 411.000 euros para horas extras dos bombeiros. Isto que quere dicir? Quere dicir que xa non vai haber oferta de emplego para ampliar a plantilla dos bombeiros? Claro, si se orzamentan 411.000 euros para horas extras. Remato, señor alcalde, si me permite 30 segundos. O máis triste non son as trampas destes orzamentos, senón a ignorancia de quen descoñece cuestións básicas como a necesidade de negocialos coa parte social ou as exixencias da Lei de Emprego Público. Escudarse en que isto non produce efectos, a sabendas de que o que se está a facer é ilegal, e xa que logo tirar para adiante é, ademais dunha irresponsabilidade que está tipificada no Código Penal como prevaricación, unha vulneración da Lei de Bases, que establece no artigo 78 que os membros das corporacións locais están suxeitas á responsabilidade civil e penal polos actos e omisións exercidos no exercicio do seu cargo. Avisados quedan. Me llama la atención porque dijo: "Gustaríame que me respondera", y interpela a Ana Morenza cuando ya acabó el turno. No sé qué hizo igual. No sé. Es curioso. Llama la atención que en el año, un tema que usted dice, primero empezó diciendo que nosotros no hemos traído los presupuestos en tiempo y forma. Resulta que llevamos 6 años sin presupuestos en esta ciudad. Entramos a gobernar Democracia en el Partido Popular y a los 7 meses traemos los presupuestos. Después de 6 años, después de haber tenido que pagar veintipico millones de euros de deudas con expedientes que se tuvieron que hacer, a los 7 meses traemos unos presupuestos. Después de 6 años. Y el partido del bloque, que en el año 2013 no presentó presupuestos, tiene valor de venir a criticar esto. De venir a criticar esto. Ellos llevaban toda la vida gobernando, llevaban unos 6 años ya, del año 2007 que entraron, y en el año 2013 no presentaron presupuestos, dejaron de presentarlos, y viene a criticar que nosotros, en nuestra primera opción que tenemos de gobernar una ciudad, a los 7 meses ya presentamos presupuestos, cuando éramos la ciudad de España que más tiempo llevaba sin ellos. Entonces, yo creo que la crítica totalmente no procede en ningún sentido. Después, es curioso porque dice en el tema de la denuncia, y también lo dijo el señor Vilariño dijo antes: "Esto lo van a denunciar no nosotros, otra gente". Pero vamos a ver, ¿cómo otra gente? Lo van a denunciar otra gente, pero si ustedes tienen un dinero municipal, son nueve concejales, tienen personal de confianza, son los que más saben de esto, porque están aquí a nivel, son los que están trabajando en esto, y lo va a denunciar otra gente, nosotros no, lo va a denunciar mi primo el de Zumosol. ¿Quién? Los sindicatos. Hombre, trabajen un poco vosotros, ustedes no sean vagos. Y cuando digo de vagos me refiero a lo que me piden hoy aquí el PSOE, lo que pide aquí el PSOE. Entregan aquí una carta y dice lo siguiente al alcalde de Orense y solicita lo siguiente. Uno, copia de los informes jurídicos y técnicos que avalan lo manifestado en prensa el día 23 de enero del 2020 sobre la ORA y la zona azul. ¿Usted cree que se puede hacer esto? O sea, oiga, dennos a ver los informes jurídicos y técnicos que tienen sobre lo que dijeron en prensa. ¿En qué prensa? ¿Qué frase en concreto? ¿Pero qué dice? ¿Usted cree que esto es rigor? Esto es un cachondeo. Tendrá que preguntar primero, ¿lo que dicen en prensa es cierto? Y lo que dice este periódico y esta frase. Dos, nos podía. Pero, hombre, especifique más. No me diga o que dixo usted en prensa. ¿Pero en qué prensa? ¿En qué prensa? ¿En La Región? ¿O en La Voz de Galicia? Porque suelen decir cosas distintas. ¿O en El Faro de Vigo? Porque no suelen coincidir. ¿Usted cree que esto es rigor del partido líder de la oposición? Pero hay más, no se lo pierda. Para que vean ustedes el dominio que tienen ustedes. Nueve concejales, nueve concejales. Dos personal de confianza y 6.000 euros al mes, 6.000 y pico euros al mes para presupuesto municipal para sus gastos. Bueno, pues mire, mire lo que me piden aquí. Claro, 6.000 euros al mes es lo que le corresponde al grupo municipal, por ahí, 5.000 y pico, sí, 6.000. Hombre, a ver, no, digo yo agora exactamente, home, é ben fácil. Son, de momento, o presuposto inicial eran 700 euros, que ainda non se, pero de momento estábanse pagando 450. Se multiplicamos isto de aquí, 450 por 10, salle 4.500, pero o acordo que era de 6.500 euros, que ahora se vai a actualizar, 6.500 euros ao mes. Non sei por que pon esa cara. É que eu alucino. Son 450 euros por concelleiro e por partido político. Se multiplican 450 por 10, dalle 4.500. Pero, vamos a ver, é 450 por 9 máis un. Mire, son 450 euros por concelleiro máis o. Mire, por favor, non fale, señor Vilariño, non faga sonidos cando estou falando. Mire, o que se lle asigna a cada grupo municipal é o seguinte: 450 euros por concelleiro e 450 euros por partido político. Entón, o PSOE, se ten 9 e é un partido político, son 10, co cual 450 euros por 10 son 4.500 euros o mes. Pero ahora vais a actualizar, porque o acordo que fixemos son 700 euros, co cual 700 euros o mes multiplicado por 10, porque son 9 máis 1, dá 7.000 euros o mes. O que vai recibir o Partido Socialista neste ano 2020 son 7.000 euros o mes. Estáse rindo este señor. A ver, 700 euros multiplicado por 10 son 7.000 o mes. Non son 7.000? É que eu non vexo onde está a risa. É pa alucinar. É pa alucinar. Bueno, e ora o que van a pedir é o seguinte, fixen o que pide aquí o PSOE. Copia do expediente da ordenanza reguladora do apurcamento en zona azul. Pide copia do expediente. Nin xiqueran saben que está publicado na páxina web. Este é o nivel o que teñen nove concelleiros e dous asesores que teñen o Partido Socialista. Nin xiquera saben que está na web. É pa flipar. Bueno, vamos ahora co turno de Cidadáns. Por favor, 4 minutos, señora Aruja, cando queira. Gracias. Ben, o que traíamos hoxe era o debate dos presupostos do Concello para o ano 2020 e o que está a pasar aquí é que o señor alcalde se centra en outras cuestións que nada teñen que ver co debate dos presupostos. Nós facíamos referencia, habíamos pedido que se retiraran os presupostos, que lle volvemos a pedir, doña Ana Morenza, solicitamos que se vote a retirada desos presupostos, e o que lle veñamos a decir é que estos presupostos non reflexaban a realidade de Ourense, non? Nin en materia, decíamos, nin en materia de cultura, nin en materia de turismo, nin en materia de termalismo, nin de industria, nin de comercio, nin de servicios sociais. A realidade non a reflexa, non? Isto é o que lle indicamos no noso discurso, centrándonos única e exclusivamente no debate dos presupostos. O señor Caride, o portavoz de Democracia Ourensana, vese na obriga de facer unha intervención para aclarar, dándonos a razón ao resto dos grupos, de que estos presupostos realmente non se axustan ás necesidades de Ourense e que para eso vendrán despois as modificacións de crédito. Ven de algún xeito a emendarlle a vostede a plana, que xa llo levan feito varias veces hoxe nesta sesión plenaria, sobre todo por parte do alcalde, e ven a reflexar un pouco cal é a realidade desta corporación municipal e, sobre todo, cal é a realidade do goberno municipal. Un goberno que, por lo menos, nós temos detectado que ahora mesmo xa está dividido en catro grupos. Están os que siguen ao señor Caride, están os que siguen ao señor alcalde, están os que siguen ao señor Jesús Vázquez e están os que siguen ao señor Pumar. E esta loita de 7 meses é a que nos trae aquí hoxe a tardar tanto en presentar unhos presupostos, porque realmente, si os presupostos non reflexan a realidade da cidade, como acaba de recoñecer o señor Caride, dicindo que para eso vai haber que facer infinitas modificacións de crédito, entonces, exactamente, que nos traen aquí hoxe? Pedimoslle, por favor, que o retiren e que incluso podemos. participar activamente e votalos a favor sin ningún problema uns presupostos que máis reflexan a cidade, porque de verdade a cidade ten que ter un rumbo que sexa. O que non podemos andar é indo a feiras internacionales con discursos improvisados, porque sí que é certo que o café de Ourense está moi rico, pero é que, claro, se o alcalde de Ourense, como tendo un cartel ca palabra Ourense por detrás, está constantemente dicindo Orense, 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 e falando do café, única e exclusivamente do café, e do pulpo do Carballiño na cidade de Ourense, de Carballino, pois claro, evidentemente a cousa é que estamos facendo o ridículo. Acabamos de facer o ridículo nas Navidades, xa salimos en todas as televisións. O alcalde anuncia que vamos a facer o ridículo empatado co Belén, coa semana esta do medo, co día do medo, coa noite do medo, non? Quer dicir, de verdad, deberemos encontrar un discurso que sexa coherente coa cidade e que de algún xeito nos leve cara a algún sitio. Que vostedes o queren levar cara ao aspecto cultural, por léveno cara ao aspecto cultural. Que o queren levar cara ao aspecto termal, que desde o noso punto de vista son compatibles, léveno cara aí, pero léveno cara a algún lado, non estén constantemente improvisando e o alcalde cos seus discursos insultándonos a todos, chamándonos a todos de todo, despreciando o traballo da oposición, e, sin embargo, el improvisando constantemente, porque xa non é que improvise na inauguración dunha biblioteca pública, que os que estábamos ali alucinamos co discurso dunha das grandes inversións que fixo o Estado nesta cidade, que improvisou un discurso falando da súa mili e de cando diron como apto ou non acto, non recordo exactamente, non? Pero é que vai á Feira Internacional de Turismo e improvisa un discurso e faiso chistoso, igual que conta chistes aquí, contalle chistes a todos os que estaban ali presentes. Eu espero que estiveran solo xente de Ourense, que normalmente o público ou xente de Galicia que quedara a cousa aí, pero o certo é que estamos facendo o ridículo permanentemente. Entonces eu non quero despreciar o seu traballo, sei que é moi complexo, sei que non temos presupostos por culpa deste señor, non por culpa de vostede, que no pasado tamén o intentou e este señor impediu. Finalizando. Antes del último turno del señor del PSOE, simplemente decir lo que es medible no es opinable. Si ustedes van a verlo en las redes sociales de Democracia Sana, el discurso que hice en Fitur, hablé de más cosas que del pulpo y del café, con lo cual miente el señor Araujo. Por otro lado, es verdad que el pulpo de Carballino, hablé del pulpo de Carballino, pero es que resulta que donde. Mire, cuando alguien señala la luna, los necios miran al dedo, eso es lo que hace el del Bloque y el del PSOE. Están Ourense, Ourense, Carballino, Ourense, modificando tal. ¿Qué tal? No pueden hablar cuando hablo yo, ¿vale? Si no es una llamada al orden. Una llamada al orden, señor Seara, una llamada al orden, ¿vale? Dos llamadas al orden. La siguiente tiene que ser expulsión, ¿vale? Bien. Entonces, por favor, le pido respeto, que yo cuando usted hable a usted no le interrumpo. Bueno, pues tiene dos llamadas al orden, la siguiente es expulsión. Entonces, si ustedes miran ahí, pues hablé de más cosas. En cualquier caso, el pulpo de Carballino es un hecho. Donde más se vende el pulpo de Carballiño es en Ourense ciudad. No solo es la feria más grande de pulpo, los 7 y 17, sino que todos los domingos pues es donde más pulpeiras hay. Con lo cual es en Ourense ciudad donde más se vende el pulpo de Carballino. Así que no veo yo mal decir de las excelencias del pulpo de Carballino. No veo yo mal decir las excelencias. Por otro lado, señor Araujo, usted hizo muchos discursos. Dice usted que yo hice el de la biblioteca y el del otro día en Fitur. Y usted reseña cosas que yo dije de esos discursos, porque se acuerda de cosas que destacan. Pero los discursos suyos nadie se acuerda ni de una sola frase. Y el otro día el discurso que hice en Fitur, hablando del café, puse de relieve algo que los hosteleros de Orense están totalmente encantados. Por lo menos le he echado una mano a los hosteleros de Orense, que usted en los discursos que hizo no ayudó prácticamente a nadie. Todos los hosteleros de Orense están encantados porque he hablado de las excelencias de los hosteleros de Orense, que bastante hacen con cambiar el temporal y abrir la persiana todos los días. Por otro lado, usted no nos ha dicho en su intervención, señor Araujo, por qué presenta enmiendas a la totalidad cuando no están permitidas en los presupuestos municipales. ¿Cómo cometió esa inepcia? No nos explicó cómo puede cometer esa inepcia. Por otro lado, el señor antes Villarino dijo de Morenza que había dicho que ella dijo que el IBI no afecta a los presupuestos. Lo que ella dijo concretamente es que la bajada del IBI no afecta a los gastos esenciales de este ayuntamiento, que es totalmente distinto. Entonces usted dijo de ella, le puso palabras que ella no había dicho. Y respecto, ha dicho también alguna falacia, creo que fue una mentira, una falacia estadística, el señor Luis Seara del BNG, en la que dijo que solamente gastamos un 0,12% en termalismo. Miente, porque efectivamente una partida que se asigna ahí al 12% de termalismo puede estar del 12%, pero está omitiendo. Todos los sueldos y los recursos de la oficina de turismo que le están dedicando a termalismo. Es decir, hay una serie de empleados, cantidad de empleados, unas oficinas, unos recursos que están en otras partidas y que se dedican a termalismo. Claro, lo está totalmente tal. Esto me recuerda, por favor, Natalia, por favor, vale. Esto me recuerda a cuando decían: "No, es que el bloque, en Allariz solo le gastaron 4.000 euros en Navidad". Hombre, también tienes que poner los sueldos de los empleados que hicieron eso. Tienes que imputarles esos sueldos. No es solo eso, porque claro, si no le imputamos los sueldos de las personas dedicadas, aquí en termalismo se gasta más que eso. ¿Por qué? Porque hay una serie de empleados municipales, empezando por un jefe de servicio en instalaciones, que llevan un presupuesto que es mucho más que esto. No sé en qué se extrañan. Y después, por otro lado, decir que este debate no tendría sentido si el informe del interventor fuera vinculante, pero el informe del interventor no es vinculante. El informe del interventor no es vinculante, porque si fuera vinculante ya estaba el debate acabado. Ya estaba el debate acabado. Entonces, si ustedes creen que aquí hay algo ilegal, por favor, no duden en seguir a la justicia. De todas formas, los reparos del interventor no son exactamente los mismos que los del año 2018. En el año 2018 eran más contundentes. Entonces, le tengo que decir que la cosa realmente cambia. Me gustaría que ustedes sacaran las diferencias, que eso no han dicho las diferencias. Están diciendo que nosotros votamos en contra, pero no dicen las diferencias que había de esos reparos. Estamos ahora con el último turno del señor Villarino, cuando quiera. 4 minutos. Sí, mire, chegáramos a un acordo con, si ben se lembra, que, bueno, tampouco se lembrará, de que non iba a participar nos plenos e todas esas cousas para ver o tema dos tempos, pero está ben, canto máis fale, mellor. Porque, mire, despois de todas as barbaridades que di, é como as súas intervencións por aí deixando degradada a imaxe de Ourense en todas partes, por os ramplonas que son, por o baixo nivel e por o inexactas que teñen ademais todas as súas intervencións. Algo, de verdade, para lembrar, ainda me acordo os de Vigo que foron antes de vostede, que algún se quedou, ainda se está rindo hoxe, para a nosa desgraza. E mire outra cousa, voulle dicir, usted di que, confirmando o que eu dicía, que os presupostos, os orzamentos que fixo a señora Morenza, dixo axudados por asesores de DO. Non sei se sabe que os asesores non poden facer traballos de funcionario. Entonces, neste caso, é curioso que se poñan a facer os traballos, neste caso, nada máis e nada menos que ca concellera. Sí, así de claro. E mire, máis cousas, máis cousas. Vamos a continuar. 115 millóns 024 711,66 euros é o que ten o Consello de Contas de Galicia, do que hai que detraer 4.971.111,35 neste caso da actualización catastral, co cal volvo a dicir que teríamos que ter como mínimo no 2018, como sería hoxe, como mínimo 110 millóns de euros de orzamento. E claro, isto tráeme a colación precisamente unha cuestión que saliu na Región no día 11 de xullo de 2017, dice: "La negociación del IBI tensa la relación entre Jácome y PP". Digo para que saiban a fecha, a data yo diario. "El líder de DO y Morenza terminan entre gritos e insultos por discrepancias sobre la disminución posible". Ben, pois certamente é o que di a prensa, non é o que digo eu. En ese Perdón, caso. Perdón, cuando dice prensa se refiere a la Región. Mire, vostede di que non interrumpe, non, verdad? Pois está interrumpíndome. Mire, entonces, diga a prensa. Señor Villarino, un segundo. El alcalde puede interrumpir cuando lo considere, para el reloj. Entonces, por favor, apréndase usted, fue regidor en Amoeiro 12 años, sabrá cómo funciona esto. El alcalde puede interrumpir cuando lo considere, intervenir cuando lo considere, ¿vale? Ustedes no. Para eso soy el alcalde. Le paro el reloj, puede seguir. Temos que soportar moitas cousas, entre elas estas. Mire, pouco aprendemos de cando fala, pero canto máis fale, benefícianos, a verdade hai que dicilo. Mire, os presupostos non son realistas, os presupostos máis sociais, bueno, simplemente bueno, vimos que xa que o IBI si ten efecto. E no tema social, aquí hai unha partida que medra desde 800.000 euros hasta 3 millóns e medio, que é a de atención á dependencia, grazas á inestimable axuda do Concello, cando hai que decir que hai unha transferencia da Xunta de 2.012.000 euros 781,82 e, por outra parte, unha aportación dos familiares en torno a 400.000 euros, co cal deixa a aportación municipal aproximadamente en 1.343.000 euros nesta partida. Pero hai que dicir, ademais, que, claro, a partida de prestación básica, donde o financiamento do Concello sí que é contundente, que é 9 a 1, reducen a nun millón de euros. Nun millón de euros a prestación básica. Os máis sociais de qué? Simplemente isto é mentira. Outra máis. E mire, vamos a seguir con outras cousas que dicen aquí. Temos a débeda cero e temos recursos, que di o señor Caride. Claro que sí, cando non se fai nada, cando non se fai nada, pois non hai débeda. Como vai haber débeda? Tampouco hai inversión nin hai nada. Unha inversión pírrica como a que temos agora, 6 anos despois, unha inversión inferior aos destes orzamentos ao daquela. Mire, por seguir con outras cuestións. La realidad es la que es. La realidad es la que es, e di que non temos modelo de cidade. Bueno, pois mire, nós sí temos modelo de cidade. Nós queremos unha política social real que se fundamente en investigacións que determinen a natureza e alcance de exclusión social en Ourense, como pedimos, para que se incluíra un apartado social, cousa que non figura. Nós queremos plans que promovan a conciliación laboral e familiar, centros cívicos a carón da cidadanía, apoio a familias monomarentais e monoparentais, vivendas para as persoas desfavorecidas, un plan de emprego que promova a inclusión sociolaboral e presupostos participativos que den a voz á cidadanía, nada que ver co seu modelo, por suposto. Promoción e apoio á actividade das asociacións veciñais, dos colexios e dos sectores deportivos e do ocio no seu conxunto, recuperando a banda de música que foi o seu orgullo desta cidade e a excelencia cultural e educativa onde o galego teña de novo o protagonismo que lle prestou a xeración Nós, nada do que teñan vostedes. Protección real ás mulleres víctimas de violencia de xénero e cunha policía local dotada, formada e valorada. Queremos campañas que promovan o comercio local no seo dun proxecto de cidade e cunha integración auténtica e dinámica. Campañas, digo, que promovan o comercio local no seu dun proxecto de cidade de conxunto, onde nós temos, ademais, como ben saben, o grau en moda e deseño, onde queríamos que, ademais, este modelo impregnara toda a cidade, con auténtica dinámica que puxera en marcha a Praza de Abastos e a Praza da Ponte, ambas conseguidas con axudas do Partido Socialista. Un verdadeiro plan de aforro e eficiencia enerxético que salvagarde o medio ambiente, mellore a calidade lumínica e a conexión plena e fluida a internet. Promoción turística real, co desenvolvemento dun ambicioso plan no que se integra a chegada do AVE e o termalismo, os nosos ríos e o patrimonio nun todo. Queremos, e non é menos importante que o anterior, que a capital necesita de infraestructuras ambiciosas en coordinación co Estado e coa Xunta de Galicia para facer o Ourense que queremos e o Ourense que nos quere a nós. Moitas gracias. Ha hecho referencia a la banda de música. Quiere recuperar la banda de música que costaba 7.000 euros cada concierto y que iban 50 personas. Quiere recuperar eso. 50 personas, 7.000 euros. Salía más caro que una sinfónica. Bueno, creo que quiere decir algo por alusiones el señor Caride. No, moi brevemente, creo que a interpretación que fixo o voceiro de Ciudadanos non é correcta. Eu non lle estou emendando a plana a nadie, eu estou dicindo que son os orzamentos que se fixeron os millores que se podían facer e que despois, cando se está falando de que fan falta inversiones ambiciosas, evidentemente o que puxen riba da mesa é a realidade, é dicir, a inversión témola que levar para usar o remanente e onde temos que cargar é no gasto corriente, no gasto que está comprometido, que é o que está afectado pola regla de gasto. Evidentemente, dicir, facer unhas inversións de 30, 40 millóns de euros na cidade para poñer en valor os accesos das termas, abrir novos viales, é algo que está totalmente fora da capacidade orzamentaria deste e de calqueira outro concello, dado que a capacidade inversora que normalmente suele quedar libre tras cada orzamento, sexa en Ourense, en Santiago, na Coruña, en Madrid, ronda un 5, 6, 7 ou como moito un 10%. Pero evidentemente a única posibilidad é esa. Polo tanto, quixen facer unha lista de todas aquelas cousas que nos podemos facer e que vostedes están criticando de que non se recollen no orzamento, pero que non se poden recoller no orzamento. Nós temos que facer un orzamento serio con arreglo ás necesidades de gasto que temos. E despois as inversións van por vía de modificación de crédito, que é o normal aquí na Diputación, en calquera outro concello, porque é o único procedimento que existe nestes momentos na lei para poder botar man do remanente. Nada máis. Antes dijo una cosa el señor Villarino de que nosotros hacíamos trabajo que no se podía hacer los funcionarios, pero ¿qué dice? Vamos a ver. Los asesores no están para asesorar, porque entonces, válgame Dios, si tienes 27 personas para que te den, 27 asesores para que den consejos, los asesores, que tienen ese nombre, realmente es personal eventual para hacer trabajos diversos, trabajos diversos. Y, por supuesto, la confección de los presupuestos es algo vital. Solo faltaría que no pudiéramos tener, que no pudieran hacer un trabajo jurídico, un trabajo económico sobre un tema que realmente es estrictamente político y técnico. Lo que no pueden hacer es decirle a un técnico: "Oiga, sácate de ahí que me voy a sentar yo". No, la labor del técnico no. Pero ¿cómo no van a estar involucrados el personal eventual, que se le llama asesores, el personal eventual, en la confección de los presupuestos? Y esto lo dice una persona que fue regidor 12 años. Mire, el alcalde más votado de España es el de Estepona, que es notario y registrador de la propiedad. Debe saber bastante de leyes. Bueno, pues allí en Estepona, si usted va a urbanismo, no le atiende ningún funcionario. La primera atención que le da es un personal eventual y luego le dirige a los funcionarios que le corresponden. Pero primero es el personal eventual el que atiende al público en general. Y dice el señor Villarino que resulta que no puede intervenir el personal eventual en la configuración de los presupuestos. Es para alucinar. Es para alucinar, ¿no? Es para alucinar. Tiene una llamada al orden por hacer constantemente palabras por debajo cuando hablo yo. Entonces, una llamada al orden, no se pueden hacer. ¿Vale? No puede emitir sonidos en voz alta cuando está hablando otra persona. Entonces tiene una llamada al orden porque es lo que está haciendo siempre, solo juicios de valor diciendo: "Usted no vale para nada". Pero aquí lo único que demostró que no vale para nada negociando es usted, que ahí quedó, en la oposición. ¿Vale? Bueno, pues nada más. ¿Qué más podemos decir aquí? Ah, ahora le doy la palabra por alusiones. Otro tema, señor Vilariño. Si ustedes dicen todos que van a denunciar a la justicia estos presupuestos, yo lo máximo que le puedo hacer es, si quieren, fletarle un microbús para que vayan todos al juzgado desde aquí. Si quieren, se lo puedo fletar. Sí, mire, vamos a ver, deixe de desviar a atención dos orzamentos, centros nos orzamentos, centros nese aumento desorbitado en persoal eventual de asesores, que din que usted que non son asesores, pero non van a asesorar, eh? E deixe que os funcionarios fagan o seu traballo. E dígolle que eu con vostede cada día estou máis contento de non ter nada que ver, xa o sabe. Vamos a votar primero la retirada del orden del día de este punto que pide el señor Araujo. Entonces tenemos que votar la retirada. Con lo cual, ¿votos a favor de la retirada? 13 votos a favor. Y ahora, ¿votos en contra de retirada? 14 votos en contra, con lo cual no se retira y, pues, vamos entonces a proceder al siguiente punto, que será la aprobación inicial de los presupuestos del año 2020 en el Ayuntamiento de Orense tras 6 años sin ellos, algo histórico, señor Villarino. Con lo cual, ¿votos a favor de estos presupuestos? ¿Votos en contra? 13 votos en contra, 14 a favor. Quedan aprobados y se levanta la sesión.